A regra dos 3R? Que é isto? Que extraño soa. Todas as persoas deberíamos ter moi clara esta regra, xa que ten que ver coa xestión que todos e todas facemos dos residuos que xeramos na casa, no traballo. E tamén que, teñas a idade que teñas, temos a obriga en menor ou maior medida de contribuír a facer un mundo máis sostible e protexer a natureza, que é a nosa gran casiña natural. Sen ela non habería vida. Cada R significa R de reducir, R de reutilizar e R de reciclar. Reducir. Trátase de evitar usar todo aquilo que xere residuos. Se vas a compra coa túa propia bolsa de tea, evitas o uso de plástico e se mancha sempre a podes lavar. Reutilizar. Aproveita os obxectos que xa usache para fabricar outras cousas diferentes con eles. Podes converter un anaco de cartón nun taboleiro do 3 en raya, por exemplo. Reciclar. Introduce no contedor axeitado cada residuo para despois darlle unha nova vida nas fábricas. Por exemplo, co cartón que tiramos pódense facer folios reciclados para usar na escola. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Responde. Que metes nos contedores azuís? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta é: meto todo tipo de papéis e cartóns, xornais, papel de envolver, folletos de publicidade. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.